Pleno extraordinario en Ribeira pola situación administrativa e xudicial derivada da licenza outorgada no seu día a gasolineira de SBC en Xarás, que acabou sendo derrubada por mandato xudicial. O BNG, o PSOE e o grupo de non adscritos, que foron os grupos que forzaron a convocatoria deste pleno, acusaron ao Executivo local de querer ocultar a veciñanza as consecuencias legais e tamén económicas que terá pro Concello, con reclamacións que roldarían os 4 millóns de euros. Que tal, saúdos? Un verán máis, a ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés trasládase a Sanxenxo. O BNG volve cargar contra esta medida que consideran pon en risco a saúde da veciñanza de boa parte da comarca. Advirten que con este cambio de localización os tempos de resposta multiplícanse, afectando en especial a concellos como Vilagarcía, Catoira, Cambados ou a Illa. Piden que o hospital manteña a ambulancia e que se dote a Sanxenxo e o Grove dunha segunda unidade medicalizada. O Concello da Illa toma medidas para que se cumpran as normas da área de autocaravanas do Bao. Na zona acaban de instalar lectores de matrícula para controlar que ningún destes vehículos supere o máximo de 24 horas de estacionamento. Este novo sistema permite axilizar o traballo que a toda agora viña facendo a Policía Local, que día a día revisaban de forma presencial que se estivesen cumprindo as normas. En Pontevedra, a Asociación Boa Vida sai á rúa co gallo do Día Mundial das Persoas Refuxiadas. Conmemórase o día 20, pero xa este xoves o colectivo convidou a cidadanía a completar entre todos un novo mapa, con países, din, nos que todos teñamos a mesma cabida. Cuarta edición do Costa Feira en Sanxenxo. O festival vaise celebrar do 24 de xullo, 22 de agosto. Nicky Jam, De La Osa, Loquillo ou Taburete son algúns dos artistas que pasarán este verán polo escenario do Polígono de Nantes. As novidades deste ano, a incorporación de Wake Up e tamén do espazo electrolactino by Juan Magán. E o Percebe volverá a reinar en Aguiño vindeiro domingo 2 de agosto. A confraría debe coñecer a data dunha nova edición desta festa de exaltación dun dos seus produtos máis destacados. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos con ese pleno extraordinario en Ribeira centrado na gasolineira de Xarás. A oposición de Ribeira non obtivo o froito agardado e quedou soa no pleno extraordinario celebrado este xoves a mañá, no que pretendía pedir explicacións ao equipo de goberno pola situación administrativa e xudicial derivada da licenza outorgada no seu día á gasolineira de SBC en Xarás, que acabou sendo derrubada por mandato xudicial. O BNG, o PSOE e o grupo non adscritos foron os que forzaron a convocatoria deste pleno. Acusaron o Executivo local de querer ocultar á veciñanza as consecuencias legais e tamén económicas que terá pro Concello, con reclamacións que roldarían os preto dos 4 millóns de euros. O pleno extraordinario solicitado de xeito conxunto polo Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e o grupo de non adscritos tiña como principal finalidade pedirlle explicacións ao equipo de goberno polas reclamacións que lle fan ao Concello por outorgar no seu día unha licenza ilegal para a construción da gasolinera SBC en Xarás, que ascende a preto dos 4 millóns de euros. Unha contía millonaria que dende a oposición consideran que non debe pagar a veciñanza e si as persoas que cometeron esa ilegalidade, outorgando licenzas que vulneraban as leis. Que se dean as explicacións oportunas de que vai facer o Concello, se realmente lle vai a derivar as responsabilidades patrimoniais aos seus causantes, a eses membros da Xunta de Goberno local, tanto da primeira como da segunda, porque hoxe hai aquí moitos concelleiros que están ou que estaban nesa Xunta de Goberno local, verdade, señor Mariño? Que vostede tamén estaba metido no allo. Quizáis foi esa unha das cuestións polas que tamén presentou unha moción de censura. Tiña medo a que lle foran contra o seu patrimonio no caso de derivar responsabilidades patrimoniais. Igual perdía
uns cantos cartiños. Como se vai a pagar isto? Se isto vai a afectar, por exemplo, o polígono industrial ou algún outro tipo de proxecto de gran calado dentro de Ribeira, e por último, se van a repercutir accións legales contra a Xunta de Galicia por declarar esta declaración de impacto ambiental que se veu que é ilegal. Dende o equipo de goberno negaron estas acusacións, sinalando que sempre se actuou con transparencia conforme á legalidade e que sempre van a protexer os intereses económicos do concello. El equipo de gobierno actual sí que está trabajando para defender los intereses de todos los ribeirenses con los asesores jurídicos. Cuando escuchamos sus intervenciones, parece que ustedes del BNG están defendiendo a la gasolinera, igualmente al igual que los del partido de la joya de la corona. Señores, la empresa presenta una reclamación patrimonial al concello con el fundamento que la administración municipal es la única responsable de los daños que alega haber sufrido. Precisamente por eso debemos actuar con rigor, con prudencia y con responsabilidad. Usted, señor Luis Pérez, no tiene ni rigor, ni prudencia, ni responsabilidad. Ustedes y usted son unos auténticos irresponsables y no saben ni el lugar que ocupan. Está sentado, eso sí. Vostede, señor Pérez, por unha decisión política, vale, ten encima da mesa 2 contenciosos por valor de 6 millóns de euros. Por valor de 6 millóns de euros, con respecto á xestión do aparcadoiro do Centenario. E me ven a falar a min de que quer vostede vir aquí a ver quen paga eso co seu patrimonio, a ver quen paga eso, non queremos que os veciños se lle suban os impostos nin as taxas, se vai a pagar da mesma maneira as responsabilidades patrimoniais que o do aparcamento, porque este goberno si ten a responsabilidade e o compromiso cos ribeirenses de defender todos e cada un dos procesos xudiciais e responsabilidades patrimoniais que entren por esta porta. E o vamos a facer porque é a nosa responsabilidade. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Un control preventivo de seguridade cidadá realizado en Rianxo permitiu a detención de 3 individuos acusados dun presunto delito contra o patrimonio. No vehículo no que viaxaban, no maleteiro, localizouse un rolo de máis de 50 kilos de mangueira de cable telefónico cunha orixe presuntamente ilícita. Tamén se interviron diversas ferramentas. Segundo informaron fontes policiais, o turismo carecía tamén de seguro obrigatorio e tiña a ITV caducada, polo que se procedeu a inmovilización deste coche. Pero non só iso, o conductor tiña unha perda de vixencia do seu permiso de conducir pola falta total de puntos e sobre outro dos ocupantes dese vehículo tiña en vigor unha orde de busca por parte do xulgado da Estrada pola presunta comisión dun delito de roubo, polo que foi detido e posto a disposición xudicial. Un verán máis, a ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés trasladarase a Sanxenxo. BNG volve cargar contra esta medida que consideran pon en risco a saúde da veciñanza de boa parte da comarca. Advirten que con este cambio de localización os tempos de resposta multiplícanse, afectando en especial a municipios como Vilagarcía, Catoira, Cambados ou a Illa. Piden que o hospital manteña a ambulancia e que se dote a Sanxenxo e o Grove dunha segunda unidade medicalizada. O 1 de xullo farase efectivo o traslado da ambulancia medicalizada que ten a súa base no Hospital do Salnés a Sanxenxo, unha medida que se ven tomando nos últimos anos e que unha vez máis denuncia o BNG. Con este cambio de localización advirten que moitos puntos quedan desprotexidos cuns tempos de resposta dilatados. Que estando a ambulancia en Sanxenxo, os tempos de resposta multiplícase. Non é o mesmo unha prestación en 5 minutos se a ambulancia está no Hospital do Salnés ao centro de Vilagarcía, en 6 ou 7 a Cambados ou a Illa, que en 30, en 35, ou que non se active porque xa non vai a chegar. Eso significa a diferencia entre a vida ou a morte, hai que dicilo así de claro,
ou a diferencia entre secuelas ou non ter secuelas. Unha opinión que comparte o persoal de emerxencias, que ademais advirte da falta de recursos en xeral nesta zona. Ahora grávase, aínda por encima, co tema de que a ambulancia medicalizada se vai para Sanxenxo. Entón, xa aquí hai unha falta de recursos brutal, e aínda por encima, a ambulancia medicalizada levana para Sanxenxo. Entón, aquí queda a población desta zona totalmente descoberta. Vemos os anos anteriores o que pasou, pois con accidentes graves, onde a ambulancia medicalizada non puido chegar, paradas cardíacas, onde a ambulancia medicalizada non puido chegar, nin siquiera se activou porque o tempo era tan alto que xa non era necesario activar a ambulancia medicalizada. O BNG di que non vai normalizar esta normalidade, anuncia unha ofensiva social e institucional para pedir explicación sobre o traslado a Sanxenxo. Onte solicitei esa reunión ao director do 061, solicitamos comparecencia no Parlamento de Galiza do director do 061, do xerente do Sergas, tamén no Parlamento, porque é necesario que expliquen, que den conta de por que esas decisións, por que a falta de recursos a todos os niveis en esta comarca do Salnés. E apuntan que, sendo conscientes de que todos os concellos da zona multiplican a súa poboación no verán, o razoable sería manter a ambulancia medicalizada no hospital e dotar a Sanxenxo e o Grove dunha segunda unidade. Que a ambulancia con sede no Hospital do Salnés estea todo o ano. Que se dote dunha ambulancia medicalizada diferenciada aos concellos de Sanxenxo e do Grove nos meses do verán. Que se dote e se amplíe a dotación de ambulancias de soporte vital básico todo o ano na comarca, especialmente a de Vilagarcía. E tamén que se dote dun segundo técnico a ambulancia medicalizada que tenga base no hospital. Reclaman ademais que traslados entre centros que se poderían facer con outros medios se deixen de facer coa medicalizada para garantir que estará disponible para situacións onde realmente precisa. Seguimos no eido da saúde falando de outros asuntos. O Laboratorio de Análises Clínicas do Hospital do Barbanza acaba de renovar a certificación do seu sistema de xestión de calidade segundo a norma ISO 9001 tras implantar novos equipos, sistema informático e actualizar os procesos asistenciais. Un trámite que ven repetindo dende o ano 2010 cando obtivo por primeira vez esta certificación. Segundo indican dende a área sanitaria de Santiago e o Barbanza, as avaliacións anuais tanto internas como externas, aseguran que os servizos cumpren cos máis altos estándares de calidade, fomentando unha cultura de mellora continua. O Concello da Illa toma medidas para que se cumpran as normas na área de autocaravanas do Bao. Na zona acaban de instalar lectores de matrícula para controlar que ningún destes vehículos supere o máximo de 24 horas de estacionamento. Este novo sistema permite axilizar o traballo que ata o de agora viña facendo a Policía Local, que día a día revisaba de forma presencial que se estivesen cumprindo as normas. Aínda que dende hai anos xa se indica claramente o límite de tempo que unha autocaravana pode aparcar no Bao, son moitos os usuarios que se viñan saltando as normas. Ante esta situación, o Concello da Illa toma medidas. Acaban de instalar lectores de matrícula para garantir que ningún destes vehículos permaneza máis de 24 horas na zona que teñen habilitada. Os incumprimentos eran continuos. A Policía Local viña todos os días a revisar unha que se cumpriran as 24 horas e outra que non estuveran estacionadas fora do sitio habilitado. Pero bueno, os incumprimentos eran continuos. A idea era, como controlamos isto? Temos un lector de matrículas ahora mismo na entrada, controlamos a donde se dirigen, a donde van e donde estacionan, e controlar esas 24 horas que teñen habilitadas as autocaravanas. Con este novo sistema axilízase o traballo para a Policía Local. A toda agora estaban facendo controis diarios para garantir que ninguén ocupase unha praza máis do tempo permitido. No seu momento viña a Policía Local ás 8 da mañá, 9 da mañá, facer un vídeo onde están as autocaravanas nas 24 horas, e ao día seguinte volvían a vir, e os que estuvera fora de, que pasaran ese horario, levaban a súa pertinente sanción. En este caso, os que estaban fora da zona habilitada, o mismo conto, levaban a sanción pertinente. Co sistema de cámaras búscase tamén que as noites nesta zona sexan máis tranquilas. Os desmáns, sobre todo, era na zona na noite. Con isto, o que queremos é disuadir e que se cumpla a normativa neste aparcamento. Aquelas autocaravanas que non cumpran as normas poderán ser sancionadas con ata 200 euros, tal como se viña facendo a toda agora. O parking conta con 25 prazas destinadas a este tipo de vehículos.
E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos os detalles da cuarta edición do Festival Costafeira de Sanxenxo. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Estamos agora en Boiro. As obras de reforma e acondicionamento da antiga Casa do Mar de Cabo de Cruz para convertela no futuro Museo da Conserva encaran xa a súa recta final. O proxecto nace ao abeiro do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino Viaxe a través da historia dos sabores da Mancomunidade Barbanza Arousa co apoio da Axencia de Turismo de Galicia. Con esta actuación, a entidade pretende consolidar a comarca como un destino enogastronómico diferenciado, de calidade e desestacionalizado. Ademais da reforma integral do edificio, o proxecto completarase tamén coa creación de contidos interpretativos dixitais para facilitar a información e o acceso do visitante ao recurso turístico vinculado á pesca, á salgadura e á conserva, como parte importante da historia no Barbanza. En Pontevedra, a Asociación Boa Vida saíu á rúa co gallo do Día Mundial das Persoas Refuxiadas. Comemórase o día 20, pero xa este xoves o colectivo convidou a cidadanía a completar entre todos un novo mapa, con países nos que todos teñamos a mesma cabida. A Asociación Boa Vida saíu hoxe á rúa en Pontevedra para reivindicar os dereitos das persoas refuxiadas. Levamos bastantes anos salindo á rúa este día reivindicando que o refuxio é un dereito da persoa. Non é unha situación soamente administrativa, é un dereito humano e detrás hai persoas. Coas novas leis da Unión Europea creo que temos que reivindicar máis esos dereitos das persoas que en estes momentos non están tendo ningún dereito, nin están tendo ningunha voz. Para facelo, o colectivo plantexou unha actividade moi visual. Convidou a cidadanía a construir un novo mapa no que todos teñamos cabida. Vamos a pedir á xente. A primeira pregunta é: ti eres daqui ou eres de fora? Que isto en Galicia encaixa moi ben. Entón, a xente me di: non son daqui, son da estrada. Vale, pois entón, eres da estrada, vale. Que lle dirías a un inmigrante que ven ao noso país? Pois diríalle: benvidos, nos dixo este señor. Entón o colocamos nun panel que pon que lle dirías ao inmigrante. Se non eres daqui, eres de Brasil, de outro país de fora da Unión Europea, lle diríamos: e que che gustaría a ti escoitar da xente que está vivindo aquí? Pois, ao mellor pode ser o mesmo, benvidos, ou pode ser pois, que teñas sorte, que traballes, que contribúas. E con este xesto, pedimos tamén que con esa palabra construyan un país. Boa Vida puxo o foco na necesidade de empatizar coas persoas que se atopan en situacións tan extremas e alertou dos bulos que se moven por internet e as redes sociais. Que detrás desto que comentaba Gema hai unha mensaxe de odio e de división. Eu son pobre, ti eres rica, eu teño traballo, ti non tes traballo, ti eres inmigrante, eu son daqui. Entón, que pretendemos con isto? Reflexionar na rúa, e para nós é moi importante o traballo de rúa, porque as redes están saturadas de bulos. Invitamos a xente a que non se crea nada do que sale en internet. A situación peor para un ser humano, máis triste, que conleva incluso un duelo migratorio, é a que teñas que abandonar o teu país á forza. Porque hai guerra, porque o teu país non te protexe, porque as leyes dese país non te protexen, porque tes unha religión distinta, tes uns credos distintos, non eres heterosexual, e isto está pasando en países de aí ao lado. A desta mañá non será a única iniciativa impulsada dende o colectivo. Hoxe proxectaron unha película acompañada dun concerto no edificio administrativo da Xunta en Benito Corval. Xa o día 20, cando se conmemora o Día Mundial das Persoas Refuxiadas, Boa Vida organiza unha andaina solidaria ás 9:30 da mañá dende a súa tenda da Rúa Santa Clara. Éxito absoluto da segunda edición da Ruta de Tapas e Compras organizada por Zona Aberta en Vilagarcía. Dende a entidade animan a hostalería a seguir participando da convocatoria que, segundo sinalan os propios hostaleiros, cada vez ten máis poder de convocatoria. Animar para el año que viene que haya más hosteleros que se animen a colaborar con nosotros en esta feria, porque la verdad es que es algo que hacemos con ilusión, porque realmente vemos que funciona y que la gente pues, te pregunta y se anima a venir. Incluso
gente de otros sitios, ¿no? Que también es importante, no solamente gente de Villagarcía, sino que venga afluencia de público de otras zonas de aquí, del Salnés. Todo ahora de tema de probar as tapiñas e todo eso, cantos máis locales estemos, mellor para todos ao final. Máis competencia, máis xente para probar cousiñas diferentes, penso eu. Cada año pues, notamos un poquito más de afluencia y todo esto es gracias a Zona Berta, a Martín Codas por apoyar a la hostelería. Cuarta edición do Costa Feira en Sanxenxo. O festival vai se celebrar do 24 de xullo 22 de agosto. O ciclo de actuacións inclúe nomes destacados do panorama internacional e nacional combinados con propostas emerxentes. Nicky Jam, De La Osa, Loquillo ou Taburete son algúns dos artistas que pasarán este verán polo escenario do Polígono de Nantes. Unha das novidades este ano é a incorporación de Wake Up e tamén do espazo electro-latino by Juan Magán. Tratase dun ano a proposta que reunirá durante 4 martes a algúns dos nomes máis representativos deste xénero. Aquí contarán coa presenza de Henry Méndez, Dani Romero, José de Rico, Anthony Anjeigo ou Jay Santos, entre outros. Outra das novidades deste ano será o Pop á Feira, o día 13 de agosto. Este xoves, na presentación desta cuarta edición, destacaron a consolidación deste festival que no pasado reuniu unhas 60.000 persoas. Dende a organización destacaron tamén o impacto económico que ten na zona como motor dinamizador de emprego no verán. Lo que sabemos seguro son los puestos de trabajo directos que se generan en el festival, que son más de 300, ya solo en hostelería, digamos en atención de servicio de bebidas y comida, son 160 personas contratadas durante un mes. A eso hay que sumarle personal de seguridad, limpieza, bueno, pues todos los servicios que sabéis y que podéis imaginar que hay en un festival, y eso son más de 300 personas, por supuesto, dados de alta, cotizando. O Concello de Sanxenxo colabora moito con Costa Feira, pero non lle dá un céntimo. Entón, por iso eu agradezco moito a Diputación máis a Xunta, porque eu creo que a música comercial hai que pagala, vale? Eso non é un tema que comentar aquí. De pagar con cartos de todos os veciños para que un disfrute de festival non pode ser outra cousa distinta. Oye, se mañán nos viñera aquí a Filarmónica de Berlín ou tal, pois hai que invertir e tal, porque é outro tema. Pero a música comercial eu son do que hai que pagala. Que fai o Concello? O Concello vai apoiar moito a Costa Feira porque non é normal que o primeiro Concello turístico do norte de España, líderes en todo, non nos seamos líderes en festival. Ribeira presentou a programación incluída na Fiestra da Cultura que se desenvolverá dende xuño ata setembro. O programa contará con preto dunha trintena de propostas que dinamizarán o verán no municipio. A concelleira de Cultura Ana Barreiro debullou a programación da Fiestra da Cultura, integrada por preto dunha trintena de propostas dirixidas a todo tipo de públicos, que incluirán música, maxia ou diversos tipos de espectáculos durante os meses de verán. Como ven acontecendo nos últimos anos, as propostas non se cinguirán única e exclusivamente ao casco urbano, senón que tamén terán protagonismo nas parroquias. Creemos que é unha proposta moi completa para todos os gustos, para todas as idades e para ter en todo o concello tanto ao aire libre como propostas feitas para disfrutar no auditorio. O programa arrancará este sábado co concerto acústico de Chuches a Mil. A esta proposta seguiránlle outras como o Festival de Taume, o Festival Sons de Aguiño ou o Festival da Escola de Baile del Tomasón. Tamén figuran no cartel outros habituais do verán en Ribeira, como son a Feira de Oportunidades, Xiradiscos, a Feira Artesanal Artemar ou a Ruada do Traxe Tradicional de Aires da Dorna, entre outras. Toda a programación pode consultarse a través da páxina web do Concello www.ribeira.gal ou nas redes sociais de Cultura. Para sacar adiante este completo cartel, o Concello conta coa colaboración dos programas Cultura no Camiño da Xunta de Galicia e da Rede Cultural da Deputación da Coruña, así como tamén de diversas entidades. E o Percebe volverá a reinar en Aguiño vindeiro domingo 2 de agosto. A confraría deba coñecer a data dunha nova edición desta festa de exaltación dun dos seus produtos máis destacados.
Imaxes como esta de longas ringleiras de xente agardando para a retirada de tiques e poder entrar a degustar o prezado percebe de Aguiño volverán a repetirse o domingo 2 de agosto. A confraría, principal organizadora da festa declarada de interese turístico galego, deu a coñecer a data do evento, que chega este ano á súa 27 edición, na que se prevé repartir ao redor dunha tonelada deste crustáceo. Xuntaremos, ou espero que xuntaremos unha tonelada de percebe, os platos manterase máis ou menos, ainda non temos decidido, pero ca agrupación de mariscadores, pero creo que se manterá o mesmo precio que todos os anos estes últimos, non porque non teríamos que subilo, que realmente teríamos que subilo, pero consideramos que unha festa gastronómica, tendo que enche axude como temos de man as administracións, pois canto máis xente veña e poda chegar ao produto, mellor para nós e mellor para todos. E para eles, sobre todo, claro, que o poden probar, porque hoxe en día, para xente que non está pudiente, pois, ir a un restaurante a comer un plato de percebe, hai que reconocer que non é o rei do mar. E sendo o rei do mar e o percebe de Aguiño, pois non podemos decir máis. Para min gustaríame poñer en valor tanto o produto noso, que é de máxima calidade, vai a ser a zona norte, que temos aberta, desde aquí do Falcoeiro hasta Río Xeira, hasta Basoñas. É a zona que temos reservada para o verán. Iso poñer en valor o produto e tamén, como non, poñer a todos os compañeiros en valor. Percebeiros e percebeiros se levantan todos os días. Somos a cofradía máis grande de toda España, en número de percebeiros. O Concello, un ano máis, volve a involucrarse con esta festa, na que se exalta un produto de vital importancia para a economía local. Porque eu me considero que, ademais da alcaldesa, teño que ser embaixadora. Entonces a mí me gusta presentarme sempre como son a alcaldesa de Ribeira, capital do percebe do mundo. É así, eu digo convencida, porque a xente que ven a Aguiño a festa do percebe repite e repite porque efectivamente temos un produto de calidade, co que garantizamos, ademais, que todo percebe que se consume na festa do percebe de Aguiño é un percebe do noso territorio que non vende ningún sitio máis e que, polo tanto, a xente sabe o que come, sabe quen o recolle e que hai que poñer en valor pois o traballo de toda esa xente, como decíamos, que se levanta pola mañán, que fai un traballo durísimo. Poñer tamén, a parte, poñer en valor o percebe, porque a parroquia de Aguiño casi vivimos toda a parroquia do percebe. Como dixo o presidente, hai moitísimas familias que viven durante o ano do percebe, máis do marisqueo, pero é moi importante que o pobo de Aguiño ese día enchese de xente, a parte é un motor económico para a parroquia moi grande, está todo saturado, e levan semanas preguntando que días o percebe, porque hai sitios, por exemplo, hoteles e restaurantes que queren reservar para vir pasar eses días a Aguiño. O pósito aguiñense atópase actualmente perfilando os detalles cara esta 27ª edición, entre eles os nomes das persoas que serán recoñecidas co título de percebeiros de honra e que se darán a coñecer próximamente. Pois así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado, o programa Orixe e Calidade, centrado, xa saben, no sector vitivinícola. Gracias, como sempre, por estaren aí. Adeus.